como era a relación cos portugueses? Ben, eu creo que ben. Aparte, por eso decía, ¿no? Viñan aquí, compraban, sí, tal. Sí, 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 sí. De aquí iba separada tamén, sí, a comprar bueno, alguna cousa. Sí, bueno, a ver, de aquí eu... O as festas, ou as romerías, ou... Sí, as romerías, sí, a Peneda. Uh-huh. A Peneda, eu fun agora de maior, o sea, de maior, xa cando... Se abriron as fronteiras, incluso quizá un pouquinho antes, pero íbamos aí por Ponte Barxas, que había un paso que, bueno, é terra, non? Uh-huh. Onde está un embalse que se chama da... Cruzas un embalse que é español, que é Frieira, é un pouquinho máis arriba, xa podes pasar. Ibas por aí antes, tiñas que estar aí na fronteira, esperar a veces na cola para pasar, para cá e para lá, porque había aduana. É unha volta... Pero eu a relación cos portugueses, a que eu conozco, non teño, nunca tivemos problema, penso. Ah, sabe, a típica, a veces que unha pelea con os portugueses, con, sí, con tal, pero bien, bien. Eu recordo, se podo contalo tamén, que tiño un tío que era un pouquinho así, como se diría, non, ese sí que non saliera nunca de aquí do pueblo, non? E sabes que en Portugal aí enfrente, parece ser que a, o cordero chaman de foda. Teñen unha maneira, sí, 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 a foda, que sí, é unha cousa de barro. Sí, sí, a foda, o carneiro non va con un barro. Uh-huh. Bueno, este home levaron un día a unha romería aí enfrente, aquí a un, que se chama Nosa Señora da Cabeza, aquí abaixo de Salvatierra, foi a, con máis xente de aquí do pueblo, foron, ele nunca había ido, foi a Portugal, foron a tía miña tamén, que era quen contaba o detalle, foi xente de aquí do pueblo, entón chegaron ali, aquilo era moi de moda, non? Cando ibas a unha romería destas, que che daban carne, era, non sei se era carneiro ou cabrito, iso sí que non sei, eh? Pero bueno, sei que algunha das dúas cousas... Creo que carneiro, ese carneiro, tal da sí, pero... E logo chegou e foron a comer ali unha tasca que había, unha cousa destas de un posto destas da feira, e... Entón, bueno, viñeron unha señora, unha portuguesa ali a ofrecerlle o suquitiña e tal. Entón, un colleu e dixo, señor, vosé, bueno, que contou os demais, como ali nel, e dixo, vosé que era un pouquinho de foda. El viso que estaba a ofrecer, pois iso, estamos a pensar, que se quería botar un polvo. Empezou a botar un manzano, non sei, gante, dixo que, dixo, casi lle deu mal, que quedou un pouco así, dicía a miña tía, que era irmán, dicía a miña tía, e quedou ali o home que casi lle dá ajo, dice, mira que ofrecerme foder ali. Porque aquí o da fode, o de o da era o foder. Toda palabra que se sabe de mi. Que pensaría o miño? Si que estaba a muller, mas era con muller, non? Que lle vou ofrecer esta liña. Sí, bueno, claro, pero ostras, claro, pero daquelo de o de home con home, muller con muller estaba bastante bueno, moi prohibido, ¿no? Aparte iso, aunque existira, non sei, nunca se dicía. Disimulado, claro, non. Si a relación, por iso que tú preguntabas, eu creo que ben, en general, e nos ahora temos unha relación moi boa. De hecho, temos unha compañía de teatro e imos ir a representar a Jalali. Sí, que va des? A Medraso. Que obra? Que peza va des? É a de Castelao, o Peño non debe enamorarse. Ah, un clásico. Sí, é complicado, pero non sei que como moi así votados para diante, imos o día 6, imos hasta ali, pasámoslo un grande, non? Imagino que faredes falando, sí, como estás falando... Sí, agora mismo, sí, sí, no, ademais, os textos son... Non sei, nós temos tratado de falar despacio, é alto, a ver se nos entende. Eles dicen que sí. Eu creo que sí que entende. E temos unha relación mesmo, eu creo que sí. Xa te digo, habrá excepcións, pero eu creo que temos unha relación estupenda. E agora que a fronteira é aberta, sí, a fronteira está, porque o río é unha fronteira natural, e, bueno, despois no mapa tamén está pintada a fronteira, pero, bueno, agora... Hai dúas pontes, non? Hai aquí en Arbo, hai Salvatierra, en Tui hai dúas. Podese ir, podese vir, podese comprar, podese vender. A relación é mellor, o sea, é maior, o movimento de persoas é maior ou sí, menor muito, que antes? Moito maior, sí. É dicir, a xente vai pasear, vai ás feiras, sí, vai... Sí, por ejemplo, mira, tese aí Salvatierra, que ten un parque ali ao lado do río fantástico, uh-huh, se chama Canuda. E nós temos ido algún domingo por ali cando estaba o tempo, e a máis da metade da xente que anda por ali, incluso hai despois un paseo todo de 10 ou 12 km para andar en bicicleta todo ao lado do río, e veñen portugueses sí, andando, visto cando traveso a andando bicicleta, por aí veñen andar en bicicleta, veñen ali ao parque con rapaces un montón, nós imos moitas veces ali a comer, aquí tamén veñen, quizá vayamos non máis aquí a estas zonas, porque temos a mellor
o poder adquisitivo un poquinho máis alto que eles, non? Pero fantásticos, e logo tratante moi ben, a mí, eu creo que nos tratan moi ben, son moi amables, eu non sei, mira, eles son moi locos a conducir, por exemplo, pola carretera, a veces vas por Portugal adiante, por unha carretera, e ven un ben pegado xa todo, sale xa un pegado, vai adiante, xa en calquer sitio, xa por outro que se ponga un metro, pero logo se te paras por calquer pouso ou se estás nun atasco ou tal, non é como aquí en Vigo, por exemplo, que se te ponen se te apitar os de atrás e volven te tolo, non? Aí esperan, solense bastante pacientes, eu xa te digo, personalmente, non, ningún problema. Sí, é xente. Son un pouquinho pesado, xa, sabes, como te diría, moi empalagoso a falar, queren quedar tan ben que son demasiado... Bueno, pero eu creo que é a educación deles así, son sí, como sí, moi sí, protocolarios, sí, sí. Moi... Sí. Uh-huh. Iso. Cando se vai pali pa Portugal, como falan os de aquí? Falan galego igual? Sí, mire, unha cousa boa que teñen os portugueses. Os portugueses, cando están falando con nós, e sobre todo se hai xente que eu teño observado, no? Me gusta observar, cando, por exemplo, están falando con xente española que fala o castellano, eles tratan de falar o castellano, sabes? Tratan de meter palabras no medio do seu portugués en castellano. Nós, eu, por exemplo, falo un galego, e o outro día estuve ali con unha señora, e non hai problema. Eu trato de falar de mar despacio, pregunto se me entende, e dicen, sí. Non hai problema, eles adaptanse ben, e nós creo que tamén. Entón, eles tamén, cando falan... Sí, intentan adaptarse máis a nós que a nós a eles. A verdade, e, aunque sea por cortesía e por educación, intentan...